Galicia aspira a impulsar un novo ensaio clínico sobre a eficacia da vacina do virus respiratorio sincital en persoas maiores. No caso de realizarse, a Xunta contaría coa colaboración do grupo do IDIS liderado por Federico Martinón. Esta mañá o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño e a directora xeral de Saúde Pública Carmen Durán visitaron o Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, IDIS. Nese escenario, Gómez Caamaño avanzou que Galicia aspira a impulsar, en colaboración co IDIS, liderado por Federico Martinón, un novo ensaio clínico que aborde a efectividade de vacinar fronte ao virus respiratorio sincitial ás persoas maiores. Estamos a traballar en un novo ensaio clínico, tanto que a Dirección de Saúde Pública como grupo de vacinas e de infectoloxía e inflamación, de Dr. Martinón, en un posible novo ensaio con a población de Galicia para evaluar o valor que ten a vacunación fronte a virus respiratorio sincitial en as persoas maiores. Estamos traballando desde o punto de vista burocrático con a Agencia Española de Medicamento e con o Comité de Ética de Galicia para ver se podemos poner este ensaio en marcha. A Xunta está á espera de presentar o proxecto ante as axencias reguladoras e o Comité Técnico que deben autorizalo. Gómez Caamaño agarda conseguir a aprobación para poder impulsar un ensaio destinado a reforzar a protección da saúde da cidadanía galega. O conselleiro explicou que a súa visita de hoxe ao IDIS enmárcase no compromiso adquirido de achegarse aos 3 institutos de investigación sanitaria de Galicia. Lembrou a súa condición de investigador no IDIS e remarcou a calidade do labor científico que realiza a través dos máis de 1.400 investigadores e técnicos que ten. Tamén se referiu aos case 50 millóns de euros de financiamento captados no pasado ano para proxectos e os máis de 1.000 artigos científicos publicados. O conselleiro afirmou que hai moitos exemplos que falan a favor da alianza entre a investigación de calidade e a sanidade pública galega. Por iso, afirma que defender a investigación e fomentala é un compromiso irrevogable da Xunta.